O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Moi boas, son Pepe Capelán e un programa máis douvos a benvida a este Recuncho dos Libros, o espazo da Radio Pública Municipal das Pontes no que repasamos a actualidade da Biblioteca Municipal, da man da súa responsable Anabel Alonso. Comezamos, como sempre, cronolóxicamente, os luns e o día de novidades na Biblioteca Municipal. Este luns 16, pois cada día estamos máis cerquiña, máis preto do Nadal e seguimos abrindo o calendario de Adviento da biblioteca, cada día recomendando hasta o día 24 pois unha lectura tanto de infantil como de adultos. Recomendarvos tamén nas novidades desta semana un par de libros de infantil e un par de libros de público adulto. Nas novidades de infantil vamos a recomendarvos un libro de Berta Dávila que se titula O concurso dos mellores inventos e outros incribles acontecementos que, esta autora moi conocida e moi prestada na biblioteca para público adulto se mete agora tamén a facer literatura infantil. Creo que xa recomendáramos unha vez un libro dela de literatura juvenil que tamén está moi interesante e este libro vai un pouco sobre as viaxes no tempo e un pouco un libro de aventuras. Creo que pode ser un libro que sea moi interesante e está pensado para nenos e nenas a partir dos 9 anos. E despois para un pouco máis pequenos, para 6 a 8, recomendamos unha serie, Las Ratitas, en este caso un dos títulos, La magia está en ti, porque vai justamente sobre o Nadal. As Ratitas, xa sabedes que esta canle infantil de YouTube que crearon Claudia e Giselle e que ten moitísimos seguidores e seguidoras na biblioteca. Neste caso, nesta entrega que se desenvolve nas vacacións de Nadal, pois as protagonistas van ao circo e ali se quedan moi sorprendidas de que todavía haxa animais engaiolados e intentan salvalos por todos os medios. E despois para o público adulto recomendamos tamén dúas novelas, unha en galego e outra en castelán. A de castelán é a novela de Alice Kellen, Que dará el amor, unha historia romántica. Esta autora é unha autora moi conocida tamén de novela romántica e aínda que ten este nome así que soa inglés ou americano, realmente é unha rapaza de Valencia que se chama Silvia Herbás, escribe baixo este pseudónimo de Alice Kellen. E conta unha historia de amor que empeza antes da Primeira Guerra Mundial e que se complica un pouco despois cos acontecementos históricos que sucederon en Europa nesa época. E despois recomendarvos unha novela en galego, Ninguén queda, de Brais Lamela, novela moi exitosa no ano pasado, neste ano, e que conta, que vai un pouco sobre a historia fala un pouco sobre o territorio, sobre o arraigo, e deste rapaz, Brais Lamela, que xoga un pouco contra a ficción literaria, pero tamén como ensayo, e un rapaz que está afincado en Nova York, e foi esta novela na súa traducción ao castelán Premio Ojo Crítico de Radio Nacional de España, e é unha novela que se lee moi rápido e que recomendamos a todos encarecidamente. E ademais hoxe, luns 16, temos a reunión do Club de Lectura, que neste caso estamos lendo a novela de Tatiana Tibuleac, non sei se o pronunciarei ben, sospeito que non, a novela que se chama El verano en que mi madre tuvo los ojos verdes. Esta novela desta autora rumana que agora está afincada en París, é unha novela moi poética, que ten unha linguaxe moi chula e que fai sobre as relacións entre os pais, entre neste caso entre un fillo e unha nai, as relacións complicadas de odio, pero tamén de amor, e como vamos cambiar ese personaxe da nai desde os ollos do seu fillo, como vai cambiando a medida que el tamén vai cambiando a opinión que ten sobre ela. Unha novela estupenda, bastante dura, pero moi chula de ler, que vos recomendamos a todos. Esperemos que, además, en esta reunión de hoxe do Club de Lectura ya saquemos moita chicha. E continuamos porque os martes é o día escollido pola Biblioteca Pública Municipal para dedicarllo á banda deseñada.
Pois no martes de cómic de hoxe vamos a recomendarvos un libro de banda deseñada, en este caso para público infantil, a partir de 6 anos. Se chama Os vagalumes de Marí, de Alba Míguez, e conta a historia dunha rapaza que vive moi feliz hasta que seu pai se ten que embarcar por motivos de traballo. Alba Míguez empezou facendo historias a través de plataformas web, e estudiou dibuixo no Garaxe Hermético, ademais recibiu algúns premios por outros cómics, e agora estrease, digamos que medio en solitario, con Os vagalumes de Marí, que vos recomendo a todos, para nenos a partir de 6 anos. Imos agora co mércores, que está dedicado á poesía co seu espazo Entre Versos. E como todos os mércores, hoxe nos toca mércores de Entre Versos. Neste caso vamos a recomendar un clásico, Gustavo Adolfo Bécquer, que faleceu un 22 de decembro, aí estamos aí chegando a ese día, pero xa de 1870. É o autor de poesía máis recoñecido polos estudiantes españois, que en algún momento se tuveron que enfrentar ás súas rimas e lendas, e ten algúns dos poemas que a xente se sabe máis de memoria da historia da poesía española. Pero creo que a mellor hai que revisitalo con os ollos novos e encontraremos cousas bastante interesantes, especialmente nas lendas, a mellor menos conocidas, pero moi interesantes. E este mércores tamén temos Club de Lectura de Novela Negra. Neste caso, o libro que estamos a ler é La conjura de los suicidas, de Petros Markaris. Markaris é un autor grego que ten unha serie bastante exitosa do inspector ou do comisario Costa Jaritos. Esta é unha nova entrega desa serie que se desenvolve xusto nos anos da pandemia e ten como, digamos que de fondo, todo o problema social que implicou a pandemia, que implicou o confinamento, os problemas económicos que daí se derivaron. É un autor que sempre fai moita historia social na súa novela, non solamente está o caso, digamos, que investiga, sino que hai detrás como un fresco da vida cotiá e de a historia social de Grecia que merece a pena. É un autor que nos gusta moito na biblioteca. E os xoves, como sempre, na Biblioteca Municipal, é o día especialmente dedicado para os máis pequenos da casa cos seus xoves na Biblio, pero tamén temos recomendación de libro e peli. E, como sempre, xoves na Biblio. Este xoves traemos a Pablísimo, que moitos xa o coñecedes, porque xa estuvo en outras ocasións na biblioteca contando. Neste caso, co seu espectáculo Cabicibai, donde se fai un xogo de similitude, digamos, coa palabra kamishibai, que é esta especie de teatrillos de papel, de sombra xaponeses, e entonces Pablo xoga a contarnos contos a través dunha bicicleta, Cabicibai, e a través de un kamishibai, donde irá contando e desgranando diferentes abrindo diferentes caixos dos que irán salindo diferentes historias. E para rapaces a partir de 3 anos, na Casa do Peso, a 6 da tarde, como todos os xoves. E despois, o xoves tamén é día de libro e peli. Neste caso, escollimos un libro, El Cascanueces, con texto de María Canosa e ilustracións de David Pintor, porque, bueno, na temporada na que estamos en Nadal, pois parecía que cadraba ben, e recomendamos vos a película de Lars Hallström, o Quebranoces e os Catro Reinos, que creo que ademais tuvemos ocasión de vela, se non me lembro mal, no cine das Pontes hai un par de anos. Además, hoxe tamén temos unha actividade na biblioteca, o encontro de escritores e escritoras galegos neste Nadal 2024. A Asociación Galega de Escritores organiza na biblioteca un mercadillo de Nadal, onde estarán os seus libros, onde se comentarán e falarán das historias que nos contan. Algúns son autores de narrativa e outros de poesía, entre os que hai tamén unha escritora pontesa, Eva Luna, e tamén outros escritores como María Nieto, Raquel Villanueva ou Javier Regueira. Estarán na biblioteca a partir das 7 da tarde conversando sobre os seus libros e podedes ter a ocasión, se queredes, de comprarlle algún e como agasallo de Nadal coa súa firma. E rematamos a semana da actualidade da Biblioteca Municipal cos venres falando do autor do mes.
E seguimos co autor de mes, que neste caso é Juan Gómez Jurado, xa vos falamos del o venres anterior. Nesta ocasión señala solamente a súa faceta como autor de literatura infantil. Non só publica misterio para adultos, sino tamén misterio para pequenos. A súa serie de Amanda Black é moi coñecida e tamén bastante exitosa, e está escrita en colaboración con a psicóloga infantil Bárbara Montes. Trátase de historias de misterio e de acción, e contan a historia un pouco de Amanda Black, a protagonista, que recibe, cando cumple 13 anos, unha carta que cambiará a súa vida para sempre, e que entrará nun mundo de misterio e de aventuras que se desgranan ao longo dos diferentes entregas desta serie. Tamén temos outra serie que se chama Alex Cole, que tamén é de Juan Gómez Jurado, e que é un autor moi prolífico, tanto para adultos como para público infantil. E xa sabedes que durante todo este mes temos un espacio na biblioteca dedicado a él. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.